As máis das veces, o Foro Enrique Peinador fai o seu labor sen publicidade, reuníndose con empresarios dos distintos sectores da economía para plantexar as súas propostas cara á utilización do galego como lingua de uso nese eido. A discreción, combinada con iniciativas novidosas, son dúas características que definen a súa actividade. Sen embargo, cando os resultados das xestións cristalizan en propostas concretas, é cando compre anuncialas para provocar adhesións. Este é o caso da Irmandade Galega de Adegueiros. O nacemento desta nova organización promoverá unha alianza estratéxica con outros sectores agroalimentarios para afrontar a galeguización do sector. O tempo mobilizaránse as organizacións sociais para promover entre os seus socios e afiliados a cultura do consumo responsable e solidario co agro galego nestes momentos de profunda crise económica. Esta iniciativa tenta incidir nos consumidores para que fidelicen as súas compras en centros de comercialización que se identifiquen coa cultura galega.